Benvidos. E se vos dixese que a nosa maior certeza pode ser en realidade o noso maior punto cego? Pois sí, hoxe imos darlle voltas a unha idea que é tan antiga como potente. Como esas crenzas que temos tan arraigadas, tan firmes, poden, aínda que pareza mentira, impedirnos ver a verdade que temos diante. A ver, é algo que facemos todos, case sen darnos conta. Vemos a alguén ou unha situación e, chas, nun instante xa temos un xuicio formado. Pero, ese esa primeira impresión, esa certeza case instantánea, fose precisamente o noso maior problema? Pois, diso imos falar. Imos afondar nesa idea. Para comezar, a nosa primeira parada lévanos a un relato moi antigo, un que fala da elección dun rei. E o interesante é que amosa un erro de xuizo, un erro fundamental que, se o pensamos ben, seguimos a cometer hoxe en día. A escena é do máis clara. Temos a Samuel, un profeta, un home sabio que olla para Eliad, o fillo máis vello. E que ve un home alto, forte, vaya, que ten toda a pinta dun rei. A conclusión parece obvia, non si? A súa certeza é inmediata. Pero ollo porque esa certeza está baseada exclusivamente no que ven os seus ollos, na pura e simple apariencia. E aquí é onde a historia dá un xiro fundamental. O que se nos presenta son dúas maneiras de ver o mundo, completamente distintas. Por unha banda, a visión humana, a que usamos por defecto, que se queda no que hai por fora, na superficie. Pero pola outra, hai unha visión diferente, a que propón o relato, que vai moito máis aló. Vai ao corazón, ao carácter, a iso que non se ve a simple vista. Esta frase é o centro de todo o que estamos a falar. É unha advertencia en toda regra contra eses instintos nosos tan básicos. O que nos ven decir é que as calidades que de verdad contan, como a coraxe, a integridade, o potencial, todo iso é invisible se nos quedamos só coa primeira ollada. E así, a historia remata dun xeito que ninguén esperaba. O elixido non é ningún dos que estaban na lista, senón o que fora completamente descartado, o que nin sequera estaba no radar, David, o máis novo. O punto clave de todo isto é que o maior potencial estaba aí, oculto á vista de todos. E a certeza inicial de Samuel? Pois non só estaba trabucada, senón que case o levou a cometer un erro garrafal. Moi ben, pois agora imos a outra historia que leva a esta mesma idea, pero un paso máis alá. Aquí xa non falamos só de aparencias físicas, falamos de como as nosas propias crenzas, as nosas regras, poden chegar a cegarnos ante algo incrible que está a pasar xusto diante dos nosos ollos. A escena é potentísima. Un home que naceu cego, que nunca viu nada, de repente pode ver. É unha maravilla, algo innegable. Pero o curioso é que o conflicto non ven polo milagre en sí. O problema é cando ocorreu. Nun sábado, no día sagrado de descanso, un día no que certas regras prohibían facer certas cousas. O feito obxectivo é que un home que era cego agora ve. Punto. Eso é indiscutible. Pero a interpretación dese feito divide o todo. Para unha parte dos fariseos, a regra era a regra, e era absoluta. Si Xesús a rompeu, daquela non podía vir de Deus, daba igual o ben que fixera. A súa certeza na lei era tan forte que os cegaba ante a realidade do milagre. E aquí témolo, o conflicto central en todo o seu esplendor. Por un lado, os fariseos, que están atrapados na súa certeza, na súa teoloxía ríxida. Para eles a cousa está clara. Xesús é un pecador. Pero polo outro está o home que foi curado. A súa perspectiva non ven de ningún libro de regras, ven da súa propia experiencia, unha experiencia que lle cambiou a vida. E a súa verdade tan sinxela e tan potente é o elacego e agora vexo, que fai tremer toda a complexa construcción teolóxica dos outros. E ollo, porque a viaxe deste home non remata cando recupera a vista. Eso é solo o comezo. A súa visión de verdade, a importante, vaise facendo máis profunda a medida que defende o que sabe que é certo, aínda que eso lle custe ser aceptado na súa comunidade. A curación física e aporta unha comprensión espiritual moitísimo máis grande. As fontes mesmo lle poñen un nome a isto, aveuglement du cœur, unha expresión en francés que significa a cegueira do corazón. E esa é a verdadeira traxedia desta historia. Os que podían ver cos ollos, os fariseos, eran en realidade os que estaban verdadeiramente cegos. A súa certeza intelectual era tan grande que se converteu na súa propia prisión, unha que lles impediu ver a verdade cando a tiñan xusto diante. Vale. Entón, que pasa cando unha persoa realmente empeza a ver? Cando se consegue superar esa cegueira do corazón? Pois ben, a seguinte fonte que analizamos suxere que o cambio non é só de ideas. O que cambia é a maneira de vivir. A metáfora é sinxela, pero ten moita forza. Xa non estamos a falar dun debate intelectual, non.
Estamos a falar de unha transformación total da vida. É como pasar de ir a apalpadas na escuridade dos prexuízos e das ideas fixas a camiñar con seguridade na claridade dunha nova forma de ver o mundo. E esta nova vida non é algo etéreo, non. Ten resultados que se poden ver e tocar. O comentario chamaos os frutos da luz. E non son ideas abstractas que son calidades en acción, a bondade nos feitos, a xustiza no trato cos demais e un compromiso coa verdade, aínda que doa. Son, por así decilo, a proba visible de que por dentro algo cambiou de verdade. A fonte dinos que esta frase seguramente formaba parte dun antigo himno cristián que se usaba nos bautismos. É unha chamada á acción moi potente. Non fala dun proceso pasivo de aguardar a que as cousas pasen. Exixe espertar dun estado de sono, e quizáis ese sono sexa precisamente o sono da certeza absoluta. Espertar para recibir esa luz e vivir doutro xeito. E todo isto, claro, lévanos de volta a nós, ao día de hoxe. Porque estas historias non son só relatos antigos de teoloxía, en realidade son un espello no que podemos ver reflectidas as nosas propias vidas. Se tivésemos que resumir a mensaxe central de todos estes textos, chegaríamos a unha idea clave. A verdadeira visión, a sabedoría, non está en crer que os sabemos todo, senón en estar abertos a ver as cousas doutro xeito. A certeza absoluta, esa teimosía en non cuestionar nunca as nosas propias ideas, iso é o que as fontes chaman a cegueira do corazón. E con isto rematamos, coa pregunta que, de algún xeito, estas fontes nos deixan no aire. Cales son as nosas certezas de hoxe, esas ideas inquebrantables que temos, no político, no social, no persoal, que quizás nos están a impedir ver a verdade, ou mesmo a humanidade da persoa que temos enfronte? Pois aí queda, unha pregunta para darlle unas voltas.